O alcalde de Lalín, José Crespo, anunciou nas últimas horas que as obras da ponte Avenida José Cuíña van por bo camiño, aínda que o tempo non axudou. Despois de botar o aglomerado, quedarán só detalles por rematar e a inauguración desenvolverase o vindeiro luns día 18 a partir das 13:30 horas. Unha vez inaugurada, o tráfico lalinense voltará á normalidade despois de que a principios de decembro caese ese tramo da Avenida Xosé Cuíña, un dos nervios principais da capital de Zana. Por outra banda, Crespo reuniuse co director da obra do asfaltado do viario Lalín Cruces desde a capital á cima de Selo. Demandoulle atrasar o inicio do terceiro carril uns 170 metros para poder construir un carril de espera que permita virar con seguridade cara a Ermida. Tamén explicou que Infraestruturas licitará unha capa de aglomerado no viario Lalín Alto do Faro cun arranxo dos camiños de servizo que xa o deixara previsto o anterior goberno do PP cando saleu da Xunta.